para o Bloque, entendendo que é necesario regular a participación da sociedade dentro dos plenos, resulta totalmente inadmisible que no día de hoxe o Partido Socialista e o Partido Popular non admitisen a solicitude de intervención da CIGA no pleno do día 3 de marzo. Demos entrada a moitos colectivos dentro do salón de plenos para defender aquelo que consideraban xusto. Neste caso, foi a CIGA quen lle pediu aos grupos políticos que trasladasen a defensa da súa ILP a todos os grupos políticos presentes no Concello e nós, dende logo, defendemos que a CIGA ten dereito a participar nese pleno e a intervir nese pleno. O Partido Popular se está curando en saúde porque despois, lóxicamente, o señor Jaime Castiñeira é membro do Parlamento, do Grupo Parlamentar do Partido Popular, e ali terá que valorar tamén se se acepta ou non se acepta a debate a ILP presentada pola CIGA e se se aceptan ou non se aceptan as medidas propostas pola CIGA. E outro tanto lle acontece ao Partido Socialista. Despois de ter máis de 2000 sinaturas recollidas na cidade de Lugo, despois tamén de que tamén nos representamos a miles de traballadores e traballadores no noso país, na nosa provincia e nesta cidade, pois bueno, que se faga unha visión tan sesgada dese regulamento de participación cidadá e bueno, que se nos limite a participación, entendémoslo como unha actitude moi pouco democrática por parte dos grupos municipais do PSOE e do Partido Popular, o seu ideario político que están levando á práctica ali onde teñen responsabilidades de goberno para facelo, pois choque bastante coas medidas que nos propomos, porque as medidas que nos propomos para paliar a situación evidentemente non é seguir este paradigma de modelo neoliberal que eles aplican, máis ben vai do contrario e é dicir, é medidas alternativas para crear un modelo económico pois máis centrado nos sectores productivos do noso país.